o rural ten moita vida e hai que darlle máis aínda, e mellor sitio para ter unhas colmenas con unha boa mel, canto máis desplazado das cidades este moitísimo mellor. Encántame estar entre animales, as fincas, traballar co trator. É o meu hobby, por así dicirlo, é o meu hobby e ao mesmo tempo é o meu traballo. Non me plantexo vivir no núcleo urbano pola exclusividade que nos poida dar o medio, máis polo traballo. A mí encanta estar no rural, por suposto, pero bueno, aquí teño moita libertad. Porque é un sitio onde se dan moi ben as cousas, sobre todo nesta zona, e porque me gusta, porque nacín aquí, porque son de aquí, básicamente. La gente de aquí de la Estrada, en cuanto al mundo del caballo, es como un ambiente diferente. Bueno, tiene unas rutas muy bonitas, o sea, para hacer paseos a caballo, como he hecho ahora con los chicos del curso. Son de aquí, teño as fincas aquí todas, na contorna aquí da zona de Ancorados, a matriz está aquí toda. Os proxectos no rural son moi idealistas, digamos. Hai que ter un coñecemento previo do rural para embarcarse en un proxecto desta categoría, non? Entre outras cousas, é porque son proxectos xeracionais que tardan varias décadas en poder ser efectivos, non? Fai máis de 40 anos que empezaron meus pais. Fai máis de 40, sí. Eu son herdeiro da granxa, sempre foron meus pais, e antes meus abuelos, e meus bisabuelos. Son a cuarta generación. Sempre moi esclavo, porque ao ser unha empresa familiar e somos pequeniños é moi esclavos, son moitas horas, pero bueno, eu que sei, non sei, agora mesmo estamos aquí todos traballando en familia. Meu avó era sidreiro nos anos 30, entón recuperamos no 2018, seríamos a cuarta xeración xa de produtores de mazán e de sidreiros tamén. Si ves a moita máis xente, que non ao mellor estabas no establo ali, non? Bueno, pois facías horas, pero tampouco vías a tanta xente. Ahora si vas ao reparto, ves un montón de xente, tratas, nós estamos indo a feiras, entón tamén tratas co consumidor directo, e bueno, dache alicienta que che diga, oye, pois está buísimo. O seguir facendo todo pois como se facía de toda a vida, non? Creo que tamén axuda, non? A facer unha apicultura limpia, sana, tradicional. A ventaxa está estar máis cerca posible dos posibles compradores, non? Tampouco é doado montar unha granxa destas pois moi preto dunha cidade. Aquí estamos a 5 minutos da estrada, pero cando eu montei esta nave, isto era un monte. Que estábamos moi metidos na población, estábamos moito mellor no medio dun monte, porque que eso non é unha... temos abono, e claro, non é agradable para todo o mundo. Ter unha finca de 30.000 metros como esta e de tela as silvas e demais a tela producido en ecolóxico. E que igual aquí, para atoparnos, ternos que buscar. E cada paso o que máis nos gusta é que a xente nos busca máis e aparecen máis. Ou senón, oye, onde podo mercar? Eu vivo por aquí, onde podo mercar? E despois, cando chegan a este entorno, din, guau, se podemos facer unha ruta de senderismo. Pois sí, de paso. Moitas granxas adoptan por ter robó e nós seguimos co sistema de ordeño da sala, porque vemos que non podemos sacalas fora, non... É que a nosa identidade é iso, que as vacas salgan fora, que pazan. Sempre nos gustou eso, nós temos de arredor moitas fincas moi grandes e aproveitámoslas moitísimo. É o bo que ten a cabra, que se todo o mundo colaborara e acceder a terrenos e eso, pois posiblemente non habría que desbrozar. Pois esa parte de aí de atrás que se ve, eso era todo silvas, e todo tal. Pódese ver agora como está. Eu non lle toquei con nada, foron elas solas. Temos que ter en conta que o que facían os nosos antepasados estaba bastante ben feito, ou moi ben feito, por dicirlo de algún xeito, non? Incluso en aspectos moito mellor que o de agora, é dicir, os terreos estaban máis coidados, o rural era máis vivo, era moito máis activo. Ao fin e ao cabo, cada vez hai máis xente que está emprendendo no rural e, a ver, que haxa máis empresas non significa que poida ser negativo. Es una escuela de equitación en la que, bueno, damos clases de iniciación y luego entrenamos también para gente para concursos de doma clásica. Hacemos competición básicamente y entrenamos los caballos y entrenamos a la gente con sus propios caballos tamén. Temos unha xenética que temos en colaboración cos cataláns desde o 2002, e iso sí que temos que ir por toda Galicia, temos a representación deles.
porque moita xente pretende que ti lle vendas os polos cando eles queren. E como eles queren. E non, a filosofía é outra. Os polos tens que venderlos cando ti crees que os tens que vender, co tamaño que ti crees que os tens que vender, para que as cousas salgan ben. O que se fabrica actualmente, a gran industria, os produtos convencionais, pois son diferentes aos produtos artesanais, non? E a día de hoxe pois producimos como se facía naqueles tempos, non? Produtos de gran calidad, con un valor engadido moito máis alto que os produtos convencionais alimentarios. Porque isto é comida natural, están en, sabes ti que espacio teñen aquí para estar fora, todo natural, todo ecológico, e iso notase moitísimo no produto. Deixo as galiñas a bollo pola mañán, están toda a mañán aquí na finca sueltas, botelle millo, botelle verdura e, pois, ten libertad absoluta. O sabor é inconfundible. Compro os polos, o pienso e tal, e os vendo para tiendas agrícolas que logo despois, así mesmo, van para as casas particulares e que a xente os acabe de criar. Na nosa casa, o aceite que se consume é o que producimos. Non é o mesmo ter que ir a comprarlo que se o produces ti, o que consumes sabes que é de calidad máxima. A materia prima, as mazáns que se producen, pois están perfectamente identificadas, estudadas, prodúcese en ecolóxico, traballamos na agricultura ecolóxica, polo tanto a sidra que se produce na estrada é de gran calidade. As miñas, pois que hoxe estamos las recollendo e mañán está delas comendo na casa, directamente. Non vai a unha cámara, está la collendo na planta e coméndoa. Que é o que é a diferencia. O sea, é que non ten un coidado, a ver, ten coidado de que están máis altas para que non lle ataquen fungos, nin por os bichos, nin para esas cosas, pero do resto non ten nada. Esta fresa ahora mismo está sin tratamiento ningún. As miñas fresas saben a fresa. A diferencia que temos é de que temos un animal de mellor calidad, que ten a media por aí. Pois dun porco como a toda a vida, desde o focillo hasta o rabo. E aproveitas todo. Bueno, yo creo que nobleza. El caballo, o sea, un animal tan grande que te deje subir encima y controlarlo, nobleza es, yo creo que la palabra que lo describe mejor. Eu creo que a xente debe perder medo aos riscos e a calquera cousa que poidan, a esas, como denominalas, a esas problemáticas que poidan ter, porque ao fin e ao cabo na vida todos son problemáticas, o importante é intentar solucionalas, non debes pararte a facer nada polos riscos que poida ter. Decíame moitas veces a muller, pero canto levar gastado aí? E digo eu, menos que se tuvera que ir ao psicólogo, porque se tes que ir ao psicólogo gastas bastante máis cartos que eu veño para aquí, pasase o día rapidísimo e estou facendo algo que me gusta. Os polos son bastante agradecidos, non? Mantendo, son problemáticos como calquer animal, non? Pero mantendo os protocolos de benestar e tal, son bastante agradecidos. Eu levo ben con eles. Estos tamén, estos traballan. Bueno, no, esas son as que fan máis traballo que a min, lógicamente. Sin elas eu non sería nada, eso está claro. Todos estos son tamén trabajadores, pero son atletas más bien, más que trabajadores. Que todos os premios que teñen a calidad pues son todos delas, non meus. Son as nosas jefas elas. Elas son as nosas jefas, nós somos os seus empleados. Bueno, teñen os seus días como todos. Yo creo que el caballo es de entorno rural total. Hai que descubrilo, a ver, é duro, pero se o disfrutas porque ao final tenche que gustar.